xa é increíble, Chea, no primeiro plano terá que salir o presentador, non? Es que isto xa... Chea, un desprecio así á miña persoa, na máis empezar o programa. Chea, eu entendo que enseñedes ao público, compañeros e compañeras, está ben. De feito, temos un público maravilloso, un aplauso para o público que está aquí con nós. É unha audiencia maravillosa que tuvemos no día de onte, porque onte fomos líderes, contido non informativo máis visto da televisión de Galicia. Pero bueno, isto é algo que nos encanta e que pasa moitas veces e que estamos moi encantadísimos. Bueno, son as 6:33 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda cometedes o error catastrófico garrafal de non seguirnos, @Voltas co Prato. Por qué? Porque aí temos penduradas case todas as recetas que facemos todos os días do ano con, atención, dous cociñeiros espectaculares, increíbles, os mellores. De feito, esta fin de semana arrasaron no Fórum Gastronómico de Galicia. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Aquí ustedes. Sí, son eles dous. Xulio Mato, un aplauso para él, por favor. Bueno, está Begoña Vázquez. Sí. Xulio Mato, aí está. Estás moi de aplausos, Moi ben, aquí me... Gústame porque sei que esta fin de semana había moita xente, que houve moita xente vendo os vosos show cookings. Moi ben. Saudándovos e demais, Sí, non? moi ben, moi ben, Moi sí. ben. Además, o máis bonito do fórum... Moitas gracias a todos. Moitas gracias á xente. Sí. O máis bonito do fórum gastronómico é saber que Begoña xa non é a mellor cociñeira de Galicia. Sempre vou ser do 2024, aunque tú me estás tocando as narices durante todos os días. E ao final... Vas levar. Vas levar, pero das boas, Vas levar. Por Sí, los dos sí. lados. Fuxes tú cociñeiro algunha vez? Non eres No, no. capaz de ferver un auga. É que eu non fun cociñeiro de nada. Ponte a ferver auga. Ainda se che queima. Bueno, tranquila. Non falemos de queimadas. Eso, non falemos de queimadas, porque despois comentaremos unha cousa que pasou durante a tarde de hoxe. De Outra momento, vez. imos ver que nos trae Isabel de Ordes. Chamo Isabel, son de Cando, Outes, no casa faco moito pulpo, faco a feira, a plancha, a empanada, guisado. Quero lle pedir aos cociñeiros a Voltas co Prato, pois que me deem outras ideas, outras recetas para facelo tamén na casa. Saludo ás miñas fillas, ao meu marido e a todos os vecinos. De Outes, Isabel. De Outes. Non quero problemas, non quero historias, non quero... De verdade. Ah, mira, o polvo do Carballín. Sí que me gustou que te equivocaras. Sí, gustou, verdad? Sí. Bueno, Isabel de Outes que nos pedía polvo. De feito, é curioso de Isabel. Sabes que pasou? Que pasou? Hoxe pola mañá levantouse Isabel. Non me digas. En serio, levantouse Isabel porque ten o vicio de levantarse. Quería ñoquis, pero non... No. De repente dixo, donde hai feira? Ah, de onde hai feira? Claro, mirou En Ordes. e dixo, en Ordes fan a Voltas co Prato. E chamou a Begoña. E Begoña dixo, pois mira, vamos ter polvo hoxe para o programa. E dixo a Isabel, pois faime un polvo. E despois Begoña coceu demais o polvo e botouselle por fora. Sí, é Que se verdad. pasou? E despois... Non coceu demais. E agora... Non cocín demais. Que eu cocín demais, home. Deixaches prendida a pota. No, a máquina non me funcionou. Ah, xa. A culpa foi toda a máquina. E agora o Quitei problema- o pulpo e deixei a máquina encendida. Ah, Entón, claro. botouse un pouco de auga e cheira o platón. Total, que cheira todo a auga do polvo, todo, verdad? Queimada. Todo o plató. Bueno, Isabel de Outes que nos pedía polviño, non sei se vas facer polviño á feira, que vas facer ti, a ver, Bego. Non, porque, a ver, Xa. para eso está unha boa pulpeira Xa. e non lle vou facer pé. Sí, sí, Entonces, eu o que vou facer é facer un pulpo asado. Vamos facer enteiro e asado. No Que hai forno. moita xente para probar hoxe. No forno. Claro, no forno. Ostras, eso ten moi bo aspecto, Non vai eh? asar, Sí, sí. cañote. Eso é novidade, eh? Ou no asar, nunha sartén. A ver, esa novidade, eso está moi ben, eh? O sea, Xa verás que rico queda. E probamos de facer unhas pataquiñas así salteadas, cun pouquiño de queixo afumado que lle queda espectacular o pulpo. para non ser a mellor cociñeira de Galicia, Foi pesado. ten boas ideas, xa. Sí, Que xa- Xa está, É a xa mellor está. cociñeira de Galicia Que sí, do 2024. Xulio, que non Ahora estou... vou joder. Non estou... Cantos premios tes ti? Ningún! Ah, Teño o primeiro un na miña cero, casa. un cero. Veña, Xulio, dalle. Pois eu vou facer frito. Vale. Con ovos fritos No. e patacas fritas. Valle arrimar Voulle un ovo. cimbrar Valle cimbrar ovos, un ovo. patacas, bueno, cebola, pemento, todo. O polvo. O polvo. Escoita, a ver. Non me digas nada. No, vale, non Non che me vou digas dicir, nada. non che vou dicir nada, non che vou dicir nada. Non me digas nada, que- Ainda estou pendente de probar o lumbrigante con ovos fritos, que tamén Pois din que está moi bo. Claro, pois é o mismo, pero con polvo. Bueno, quen quere empezar? Begoña. Eu creo que vas comigo. Pois veña, señoras e señores, Tocache. cociñamos polvo na... E sempre marcha, E non hai maneira, Por Volvo. Marchamos con Begoña Vamos. Vázquez, veña, de verdade, Ven Non pa hai aquí, maneira de home. que aguantes a que dé o paso de inicio de programa. Pero que- Marcha do plano, Pero non é para nada, home, isto non De pasa verdade. nada, home. Veña, ven, Bego, contame. Va, como Vamos vai allá. ser o tema? Pois o tema moi sinxelo. Ajá. Mira,
temos un polvo enteiro, non? Sí, Entón vamos lle dar uns cortiños. cosío. Sempre cocidos. Claro. Sí. Vale, vale. Sí, sí. Entón vamos lle dar uns pequenos cortiños así, para que penetre ben todo e nos quede super bonito, vale? Damoslle así uns cortiños. Ah, bueno, córtalo bastante. O sea, pensei que lle facías Así. 3 ou 4 cortes, pero no. Cortamos os rachos. Espera, iso é para que lle entre mellor o sabor. Claro, a salsiña, aromas. que lle vamos a preparar agora. Isto aquí depois xa vai a gustos, vale? Eu vou facer un moi clásico que vai ser Sí. allo, un poquinho de pimenta negra, un poquinho de sal, aceite, e listo, vámoslo pincelar. Hola, que E guai. xa estaría, pero podemos facer, pois, se nos gusta, pois, cun pouco de orego, xenxibre, perixel, tomillo, eso admite todo, porque o polvo, a verdad, que O sea, unha debe ser pasada. grande que non acabas, Quen te vería a ti facer os cortes estes todos? A ver, Bego, que non sei se tes algún acuse de recibo. Teño. A mí xa me parecía, por eso cho digo, porque ti non Sí, te acordas. Pois que? A Aurora da Coruña, que me viu no foro, eu creo que tamén estuvo con Xulio. Ah, sí. Penso que sí. A Eu penso Aurora que da sí. Coruña. A Aurora Pois da mandámoslle Coruña, un entón bico. mandámoslle un bico que nos veu ver os dous, que estaba Moi moi contenta de vernos. Estaba contenta Entón de dixen ver. eu, Pois "Non te Aurora da preocupes, Coruña, o un bico miércoles o domingo, estou boa. Estás só. Estás. Aí vai, mira. Aurora, que che Vámolo mandamos un colocar. bico, vale. É que Begoña dúas cousas á vez, pásalle como a min, ó. Parece que sabe moito, pero despois traba. Vale. Pero Veña. que necesito un Ves? trapiño. Ves? Algo máis necesitas? Nada, xa está. Nada, xa está. Faltame un... Vale. Entón, como non vai pasa ser a nada. mestura esa para pintar o polvo? Vamos a facer un machucado cun pouquiño de allo. Vale. Mira, vamos a botar aquí. Ajá. Un pouquiño de sal. Ah, vale. Aí. O sal sempre me Pouquiño- gusta... un pouquiño de gusta pimentón. Gusta bastante utilizalo nos machucados porque rompe todo, non? Rompe... Axúdache a traballar sempre Amigo. o machucado, é moi Vale. moi sinxelo. Vale. A ver, neste caso é fina, pero se usar gorda, pois ainda mellor, sabes? Bego, Que- sabes que pasa? Nós, cando facemos as receitas, os compañeros cando fan as receitas e demais, intentan poñer as cantidades aí debaixo, Sí, xa o sei. máis ou menos ben. Aí ben por culleriñas. Ti botáchelo ao monte. No, porque eu xa teño sentido, collido. Ah. Levo 20 anos cociñando, a ver, algo saberei. Ti sabes, según o vertido que botas, sabes cantas colleres é. A ver, ahora mesmo no 2025 xa non son a mellor cociñeira do 2025, pero sí do 2024. Entonces, algo sei desto. Vale. Non me quero meter Oxe, máis te- contigo, vou respetar a túa medida de así. Vale. Claro que sí, Ana. Vale. Xa foi a medida de moitas casas durante moitos anos e nunca pasou nada. Eso é Comeron certo, eso é todas as certo. familias. Para facer os chouritos e todo. Cando vayas ao forno avísame, vale, que teño que ir con Eu Xulio. vou machucar con un pouquiño máis de aceite e Vamos, listo. deixala machucando, vamos con... Don Xulio Mato, o defensor, ahora, deuselle por defender a Begoña. Home, Outros días enfadanse, discuten entre eles, pero ahora... non nos enfadamos nunca. No, vale. Ou No. sí, Begoña? Nunca, é verdade? A ver, Nunca. Únicamente os dous contigo. eso sí, eso sí. Porque ti tamén pídelas. Home, merecidas. Bueno, mira, Veña, patacas, dime, Julio. botei unhos dentiños de allo, vale? Ah, O aceite ainda non está quente de todo, porque creo que vai cocendo un poquinho queres que primeiro por dentro que se tal e despois darles un golpe, non? No, Por pero fora. non lle vou dar ningún golpe, nas vou sacar. Ah, vale. Según suba a temperatura, xa se van a ir dobrando elas. Mira, ahora Vale. vou botar un pouco de pimento verde, bueno, Buah, un pouco como me non, encanta, un pimento verde e un par de cebolas. Entón Ostras. eso vai ir todo para aí a fritir. Gústame. Gústame É un pouco tamén. así como cando fan a... Bueno, claro, é que ti máis eu temos conceptos distintos da carne rinchada. Sí. Sí. Pero bueno, a carne... Nos no. Aí, depende da zona, fais unha maneira ou outra. Claro, pero botas tamén pimentos, patacas ou non. Claro, depende da zona, sí. Pois é un pouco como isto. Na zona de Forcarei botei moita cebola. Claro, pois é un pouco así. Eso Gústame. é. A Pues cebola eso é. tamén, ves? Moi rico. Isto, Buah, a que me cebola encanta, frita está boísima. Buah, está ademais. buenísimo, sí, sí. E os allos fritos están boísimos, os pimentos fritos están boísimos, isto, e os ovos fritos están Todo boísimos, está boísimo, o polvo está boísimo, pues, como vai a estar o prato? Como te vai a estar mal? Boísimo. Esto, de verdad. Non sei se queres que chame a convidada Hombre. ou queres explicarme algo antes. Non? Bueno, explícoche que o que vou facer eu agora co polvo é trocealo, Ah, en trozos, pues cada rabo en 2 ou 3 trociños, o sea, grandes. grandes, e vou no fritir nesa tixola que teño aí. Moi ben, pois vamos chamar a convidada a ver que lle parece o que estamos facendo aquí. Levantouse, chamou, pediu un polviño, así que a ver que nos conta. Isabel de Outis, un aplauso para ela. Hola, Isabel. Hola. Hola. Arrímate aquí, por favor, con nós. Que tal, como estás? Ben,
pouco nerviosa. Ah, está nervioso, está nervioso. No. É que dixeche así, dixo, a ver se vai estar pasando mal. Non pasa mal por nós, non pasa mal. Un pouco nerviosa. É normal, porque non estás acostumada a ver tanta cámara, é verdad? É normal. Bueno, Isabel, que querías polvos. Dixeches, día de feira, É pulpo. xa está, pulpo. Vamos dar pulpo. Xulio Mato, como vai ser o teu? Vamos a ver. Benvida, primeiro de todo. A ti gusta as patacas fritas? Sí, Os ovos fritos? tamén. E o polvo? Tamén. Pois xa está. Eso é o que vou facer eu. Xa está. Eso é o que vou facer eu. E pemento. Vou facer un ovo frito, o sea, uns ovos fritos con patacas fritas, bueno, con pemento e cebola que teño aquí, ves? Buah. Eso vai estar buísimo, Xulio. O polvo frito tamén. Despois, o que eu vou facer é un aceitiño de allo e perexil para ir botando así poquinho a pouco para que vaya collendo todo o sabor. Que animalada. E xa está. E vai ser unha animalada. Vai ser unha animalada, Entón eu vou ir cortando xa os rabos, ves? Isabel, que me tens que dicir? Que animalada, que che parece? Bueno, non ten mala pinta. Velo ben, sí. Vamos Ti come... a probalo despois. Claro, digo, ti algunha vez comiches así ou pulpo? No. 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 Xa vai ser a túa primeira vez. Na miña Perfecto, primeira gústame cando sorprendemos á xente. Vamos ver o de Begoña, veña. Arrímate aí, por favor, a Begoña. Benvida. Que tal? Benvida. Conta, Mira, luego. Pois eu vou facer un polvo asado. Vale? Tiñe así uns cortino así un pouquiño, fixenlle así unhas muescas a todos os polvos. E si este é máis fácil, mételo no forno, vámoslo domar, listo para comer. Xa está. Xa está. E o que fixen despois foi cocer na auga do pulpo, Os cachetes. aproveitala porque quedan tan ricas as patatas así, Sí. que entonces cocinas na auga do pulpo. Os Entonces, cachelos agora o que gustan facemos? así, Mira, Así. todo ese machucado. Contalle rápido que levaba o machucado, porque levaba pimentón doce. Pimentón doce, Pimenta tamén, non? pimenta negra, un pouquiño de allo. Ah, yo teno aí. Exacto. E agora vámoslo pintar así un pouquiño. Hola. Espera que vou comer unha coller. Hola. Pintámoslo así un pouco por arriba. E iso vai ir ao forno. Isto vai ir ao forno. Canto tempo? Pois sobre uns 12 minutos. Ah, nada así máis? para este tamaño, sí. Ah. Más que nada para que colla así, para que colla sabor. a 200 grados, para que colla o Para sabor que do colla allo. o sabor. Exactamente. Isabel, este sí que nunca o probache, Non. Verdad? Ti máis eu somos novos nas dúas receitas, Nas dúas receitas. Que aspecto che ten? Despois Vamos a botar un se está chisquillo bo, de aceite. probarémolo algún Home, día. este está para facer na casa. Prepararás algún día, claro. Aí vai. Vamos ao forno, ábrelle Ahora ao o forno, Isabel. Veña. 12 minutos Vamos sobre alá. 200 graus, é o que ten que estar. Así Aí que moi vai. atentos na casa. Poñede o cronómetro. Eso Poñede o depende tamén de cronómetro. cada forno, Depende tamén de cada Sí, forno. depende. Hai fornos que cantan moito por arriba tamén, que se poden Correcto. queimar. Fornos que- Entón Correcto. sempre Eso vou mismo. botarlle un ollo. Depende de cada forno. Pois Isabel, temos dúas receitas novidosas e ti tesme que dicir cal das dúas levarías para outras, para a serra, onde ti queiras. Pero antes de probalo ou despois de probalo. A ver, se queres aventurarte a cal che vai gustar máis, vente por aquí un pouquiño, se queres aventurarte a cal queres que che vai gustar máis, eu deixo que mo digas. Se ti pensas que hai algunha que che ten máis chiste. Este penso que vai estar bo, este non sei. Ah, vai. Isabel non sabe, eu tampouco sei, así que Isabel ten que ir Hai que á probar. zona de pensar. Veña, vaite para ali sentado, depois chamamos. Un aplauso para Isabel de Outes. Bueno, si cociñamos polvo, antes comíamolo a feira e tan panchos, pero como con todo, fomos cambiando e probando formas distintas de cociñalo. Echa así, o que non cambia son os requisitos básicos, ter un bo exemplar de 8 patas, cocelo no seu tempo xusto, non estragalo con inventos raros e moito cariño, como sempre, na cociña. Preparado a feira sempre acertamos e tamén imos sobre seguro se o facemos á grella, pero hoxe os cociñeiros quixeron innovar. O polvo frito de Xulio con patacas, ovos, pemento, cebola, unha delicia coa que vos vai dar unha volta a moitos de vós. E por outra banda, o polvo ao forno de Begoña con patacas, claro, e con un pouco de picante para darlle así unha alegría ao corpo. Estes son os nosos hits de hoxe, esperamos que sexan do voso agrado e se non xa sabedes que en @voltascoprato recollemos queixas, suxestións, ideas, comentarios, amor, insultos, o que queirades, nós recibímoslo todo aí en @voltascoprato. Insultos no. Mire, Xulio está parado, paralizado, agardando por mí. Pero vou empezar, Ahí está. mira. ¿Ves? Estaba agardando Tiene por mí. muchos brazos, Estaba pero no haciendo es aquel. saque. Ole, mira. Os cachiños de polvo aí, racatá. Sí, se borramos en 2 ou 3 trozos, Ole. dependendo do tamaño de cada un. Sabes que unha vez estuve a punto de palmala, non é broma, Sí. Isto é unha historia real. Bueno, Real story. paren as rotativas. Paren as rotativas. Fran Cañotas estuvo a piques de palmala. Un día na feira en Arzúa, Sí. cando era neno, Por Traón. por un rabiño, sí, Por Traón. do polvo. Foi por onde non era, Por Traón. sí. Menos mal que meu pai, cando estaba en xogo a miña vida, a delicadeza non era o seu.
Entón pegoume un bon castañazo. Pouco E che botei dou, bo- pouco che dou. Sí, sí, no, pero de verdade, porque me deu así un castañazo e botei no fora, senón igual quedaba aí, non sei. Dame, non, que vas Dame. a... Bueno. Ti er duro. Sabe Mira, ti, sabe. mira, vamos a facer unha cousa. Ahora, mentre se me vai facendo para darlle a volta, vou ir facendo o meu allo aceite, porque temos, cando lle demos a volta, vamos a empezar a mollar. Ti sabes a pregunta de concurso? Cal? A túa? Sí, claro, como non vou saber. É que eu non a sei. Non. Non. Con que acompaña... Pregunta de concurso. Aí está. Con que acompaña Xulio Mato o seu polvo, hoxe? O seu pol. Oxe. Con patacas, Con patacas fritas e ovos. Moi ben, pois 664 48 349, que non nos dixen antes, pero chamádenos, porque queremos repartir cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez e 50 doutro. Con que acompaña Xulio Mato o seu polvo hoxe? Con patacas e ovos. Moi ben. Bueno, o tema. No. Patacas Me queda fritas outra e ovos fritos. Sí, pero queda outra cosa por anunciar. Pasús. Este sábado, señores e señores, ás 7:30 da tarde en Ribadeo, na Biblioteca Municipal, sí, chan chan, quen vai estar? Fran Cañotas e... Xulio Mato, aí está. Sí. Vamos a estar ali asinando libros, así que pasade, por favor, vide hasta ali, que además creo que é a primeira vez que vamos á provincia de Lugo, que nos están pedindo moito que vayamos, pois imos estar Bueno. este sábado ás 7:30 en Ribadeo. O tema. Vamos co tema. Pero xa eres ti máis xefe que a xefa. No, jova, pero é que senón pillamos toro. Ti como Sí, non tens máis outra cosa xefe que que facer, Vale. vamos a apartar isto un pouco Pero e se me vai pasar. Bueno, a Mira, xefa díxome que anunciara eso. xa, claro, pero... Xefa parece mentira. Xa está anunciado. Mira, aceite, allo Perixel, e perixel. moi ben. E vámoslo deixar un ratiño aquí turbinando para que nos quede ben verde, vale? Turbinando, Claro, isto é unha turbinadora. turbinando. Veña, vamos a Non dar vale aí. decir bater. No, turbinando. Aí, turbina, Que quede aí turbina. un pouco. Vámoslo deixar aí e mentres vamos ir dando a volta ao polvo. Moi ben. O palo hai que ter tino para que non se queime, non? Claro, que non, xusto, que quede ves? torradinho. Que quede, entende? sí, cunha fermosa cor dourada. Aí xa. está. Ves? Aí Ves está. como vai dourando xa? Ole, Mira que boa pinta. ole. Isto está perfecto, A máis queda tan rico cando faz a grella, sabes? Cando Claro, porque chufan queda aí nunha grella. crocantiño. Bueno, na tixola tamén, claro, pero na grella... Que animalada. A mí gusta máis na tixola que na grella, Sí. Sí, porque a grella seca o máis. Bueno, a sí ver, que é certo que o seca. É pa gustos, é pa gustos. Sí que é certo que o seca, sí, É pa sí. gustos. Esta así está, vamos, maravilloso. Mira, Sí, sí. Ahora seguimos, deixamos que dore por aí tamén. E temos outra tandadiña despois. Que pasou? Estaba aquí tranquilamente e de repente escoitei... Ai... Que che pasou? Queres que vaya contigo? Estou espera... No, cando queiras. Vamos. Estou che da gana. Ostras, temazo, Sí, este gusta moito. Eu namoreime dunha pulpeira. Qual canción que sei? Eu namoreime. Mira. Los Jinetes del Trópico é un gran éxito. Los Jinetes Vamos del allá. Trópico. Vamos a saltear un pouco as Vamos a saltear, pataquiñas. no, vamos tirar aceite por fora. Veña, Bueno, xa... que esa é a nosa paixón. A paixón de Begoña Vázquez. Botar o aceite Mira, por fora. quen hai neste mundo que non ensucia un pouco a cociña cando cociña? Madre Eu, mía. Tú, eu. por que non cociñas? Claro. Mira, Ai, venga, unha venga. encuesta no público. Me dice a directora. Como? Unha encuesta. Dixo. Que dixen? Que lle preguntemos ao público se a xente ensucia. Despois Home, pregunto, claro, cando que- vai a home, xente ao claro. público, despois pregúntolle si eles ensucian ou non. Ou se Mira, alguén non vámolle ensucia, vámolle está aí o dar- público. vámolle dar cañita. Despois preguntámoslle, E vale, agora vale. un pouquiño de sal. Vale, Vale. vamos a engadir un pouquiño. E bichos os allos como os tiña? Sí, Un pouquiño máis de pimentón. correcto. Estas patacas xa teñen o sabor do polvo, Pois xa se vale? coceron aí na... Exactamente. Como Xa- cando sacan dos xa se foi potóns esta. estes. Moi ben, moi ben. Aí vai. Vale, agora temola aquí así, vamos a botar tamén uns tomatiños cherry, se Ostras. funciona. E queixo tamén. E queixo. Aí poñer un poquinho Material, de queixo. material, Para que vaya salteando aí, xa verás Vale. que rico que desto. E un poquinho de pimenta vamos a engadir tamén. Vale, aí. E así, Ole, Begoña. vale. Xa, mira. Mira como limpa ahora limpa, porque yo dixen... Un poquinho de ahora aceite, limpa. non ten nada, me mira. Pero non tires todo por fora. E agora fixemos, Que desastre. fixen unha mayonesa. Ah, Vale, e vou botar... Aí vai. Strates. víchelo Vista. reflexo. Sí, sí. Eu non teño presbicia como a Xulia, vich. Eras bo porteiro, Sí? Pois Sí. Sí. Bueno, pois o que temos aquí é un poquinho de sriracha, vale? Espera. Unha salsiña un pouquiño picante, Vale. vale? A mí non me Entón o digas que facemos é botarlle sriracha. un pouquiño na mayonesa, Vale. que non se nos faga moi picante, así un toquiño, como se tomáramos o pimentón dulce, Claro, picante. O pimentón que lle botas ao Exacto. polo, non? Xa. Pero convertido así nunha salsiña para Ole. acompañar o polvo. Ostras, como sabe. Vale.
Esta tía sabe. Para comelo dunha maneira diferente. Moi ben, moi ben. Sinxelo. Vale, Nada máis. e cal é o plan? Porque ti non llevas prender lume a algo. Sí, voulle prender lume o polvo. O polvo. Sí. Nin se acordaba dele, Ainda lle queda... No, quero mirar como vai. Ah, non te acordabas dele. Madre mía. Ai, Dios mío. A ti non estabas antes, pero Xuli casi deixa... Antón casi deixa o bacallao dentro, eh? Bueno, xa Do está. forno. Si non lle digo o bacallao, digo, ostras! claro, Así claro. se leu. Confío no criterio de Xulio, Así se- é menos no teu. Sí, sí. Así se que Gracias, tiña... Bego. Eu tamén. Tiña unha capiña por riba, así un pouco pasada, sabes? Sí. Non estaba pasado. Bueno. Non digo máis. Non estaba pasado. Teña unha fermosa cor dourada. Sí, dourada sí. Sí, sí. Bueno, ves como se vai derretendo o queixiño? Ole. O queixo San Simón quedalle xenial o polvo, Oh, vale? porque dá- Moi rico. claro, dá ese toque toquiño afumado. afumado quedalle moi Sí, ben. Incluso para facer así unha tostiña, sabes, cortamos É que unha se rebana fai de pan, moito, faise moito, tamén co darzúa, Sí, sí, pero eu creo que son os dous queixos que Sí, máis ves que nas máis, tostas, sí. verdad? Que leva o polvo, Sí, sí. Mira, ahora vaise Arroba, derretendo, mira, como vai facendo xa os fíos. Teño marchar. Teño marchar. Ata logo. Hasta logo. Teño. Imos ir a Porto do Son, don Xulio Mato, apeteceche? Bo sitio, home, é suciazo. Bo sitio. María, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Que tal? Como Hola, María. estás? Moi ben, moi Ah. ben. Aquí véndovos. Así me gusta, que é o mellor que hai que facer estas horas da tarde, vernos a nós. É o mellor que hai que facer. Bueno, María, contame que tempo tedes por aí, porque eu moitos veráns pasei en Porto do Son, aí no campamento en Virxe de Loreto, eh? Pero ti a máis eu temos un debate, porque Ai, eu son de Portosín. Ah, ti és de Portosín. Ai, ui. Entón vou decir Portosín porque sei que aí... Ten un don, cañotas, para a atinar. min dixerme Porto do Son, eh? Por Bueno, iso dixen pero- Porto do Son. E tes un don. No, É o no. ayuntamiento, porque non podemos cambialo. Vale, pois digo Portosín, vale, de Portosín. María de Portosín non quero ter problemas, ademais, nun futuro gustaría meter un piso aí en Portosín, así que non quero ter problemas, vale, María? Dille, María, para iso hai que traballar. Correcto. Bueno, María, veña, por 50 eurillos, dime con que acompaña don Xulio Mato o seu polvo de hoxe. Con patatas e ovos. Moi ben, Moi un ben. aplauso para María, que leva os 50 euros. Moi ben. Pois, Moitas gracias. María, mandamosche un bico enorme, Portosín é precioso e Porto do Son tamén, eh? Igual, son iguales, amo. Veña, un bico grande, gracias por chamar. Chao, María. Moitos bicos para vos tamén. Hasta logo, Moitas chao, gracias. gracias por Hasta chamar. logo, chao, María. chao. Por 50 euros que van para Portosín, eh? Pois sí. Moi ben, que sitio tan bonito, eh? Puf. É moi chulo, sí. Toda a zona esa é preciosa. Todas as Preciosa. zonas. Eu vou empezar a fritir huevos, eh? O ao Aviso. forno, eh? Vale. O ao forno de Begoña. Botouse a min Begoña, me cago. Botouse a Vamos. min se non lle abría o forno. Aí vai. A ver, aí vai. Se che dá ruego. Tira. Mira, qué bonito. Ole. Buah. Aí vai. Ostras. Mira, Tachán. qué chulo queda. Mira como soltou además a O salsa, xuguiño, o xugo, mira, todo, eh. vamos a flamexar. Sí, que me están xa berrando. Vas a prender lume. Voy a prender lume. Vamos a apagar as luces fora. Apagamos Espera. as luces. Aí. Eso non arde, Begoña. Arde. Eso non arde, Begoña. Ahora sí. Arde. Arde. Prendéndolle lume Listo. ao pobre do polvo. Xa está. E agora vou a caramelar un pouquiño. Así. Mira que ben ule. Mira, isto é para unha festa, eh? Menuda festa lle facías tú hoxe. Sí. Mira pa aí, eh. Bueno, Aí creo que vai. teño que ir falar con Isabel. Pois ala, vai. Deixesme. Sí, deixo. Oleña, marchamos con Isabel. Aí vai. Deu, te ximos Gancho co público todos. de voltas co prato. Vamos para lá. Veña. A ver que di Isabel, porque... Bueno, Isabel, antes de nada teño que preguntar ao público, porque xa escoitaches que tiñamos aí un debate. Hai alguén aquí, querido público, que non manche nada a cociña cando cociña? Hai alguén? Non? Non? E hai alguén daqui que... Hai alguén aquí que sexa moi amigo, moi amiga de que lle salte o aceite por fora? Non. Ah, nin unha cousa nin a outra, claro. Che, todo non pode ser Non, tampouco. todo non pode ser. Non. Bueno, mira, xa que teño a xente activada, voulle preguntar tamén cal receita pensa a xente do público que vai estar mellor, eh? Que levanta a mão quen pensa que a receita de Xulio Mato vai estar máis rica. Que levanta a mão. Ai, Dios mío, pero tedes que escoller unha, eh? Hai unha, na máis, hai unha. Aí está, un aplauso para o valiente, agora levantan outra, claro.
Ahora vamos a preguntar ao resto do público quen pensa que a de Begoña Vázquez a receita vai estar máis boa. Venga, a ver, arriba os armados. Ahora sí, a pinta tan boa, Mira, por este lado. Viva! Ostras, claro, ahora temos un problema, Isabel. Ahora a Begoña ten moita presión, porque se non está boa, botou todo o mundo por ela. Todo o mundo por ela. Claro. Vai, A ver, Isabel. eu que por quen vou votar. Ti, o que este marbo. O que este marbo. Vamos ver, o de Xulio. Pois veña, vamos dar un aplauso a Isabel de Outes, que está con nós, a volta co prato da Televisión de Galicia. Hola, Isabel. Aquí ao lado de Xulio. Pois, pese a todo, non vos arrimeder moito por se salta o ovo. Bueno. O dos ovos é moito, Home, aí vai. O dos ovos está chulísimo, Isto é unha maravilla. Está chulísimo. É un festín. Isto é unha maravilla. Mira, isto polo na... Cando é a festa en Outes, a festa grande? Bueno, a festa grande xa foi. Xa foi, é grande. En enero, claro. En xaneiro. É o patrón, É o patrón, pero é cando vos xuntades todos, nas casas, non? Bueno, Ahora en todas. Bueno, ahora xa non, pero bueno, é cando se xuntan as casas, Sí. non? Pois, como a nós, en Santa María. Bueno, pois ese é un prato para poñer un día de festa, Home. Isto é un Pone así platazo. eso, pone todo o polvo así por riba. Mira, isto Cuidado, Pero para un día de festa é moito traballo. Isto ninguén lle pon mala cara, Un plato deses. É verdade, está dicindo que un día de festa é moito traballo facer eso por moita Por xente. moita Que va? xente. Xulio! Claro, por moita Isto chega xente. Ter de sacar os pratos do sitio, Dixéronme, pono no centro. Que estábase vendo aí, Ah, pois non sei. Agora xa... Bueno, vamos a ver. Mira, ovos, patacas, Hola. polvo, todo por aquí repartidiño. Bueno. Se lle botei un poquinho deste aceite, mira que verde máis bonito quedou. Sí. Maravilloso, A ver quen o proba, porque ninguén apostou por min, aviso. Despois que non che pidas, non? Faltaba o remate, Vamos a dar claro. un aplauso a don Xulio Mato, por favor, señoras, señores. Artista crack da cociña. Moi ben, vamos ver o de Bego. Ven por aquí, Isabel. Téngate a Begoña. Eu estou no cariñando aquí un pouquiño máis. Hola. E agora vámoslo pasar xa. Hola, Aí vai. Begoña. Vámoslo pasar así, encima das Ostras. patacas. Aí está. Que animalada, E agora, vouche cortar un cachiño, queres que che corte? Porque así Vale. che máis sinxelo para comer. Moi ben, Vale. Bego. Grache. Moi ben, Tamén. Moi grande. Aí vai. Por dous, moi ben, hoxe, A verdade que espectacular. Vamos a dar tamén un aplauso, como non, a Begoña Vázquez, artista crack, a mellor cociñeira do 2024, e eu podo decir que do 2025, do 26, do 27, do 28, do 29, e hasta o 30. Hasta o 30 vai ser a mellor cociñeira. Veña, vamos probar. Tan as señoras do público, ponte ali, tan as señoras do público revolucionadas co polvo de Begoña. En serio, en serio. Veña, imos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa. Recordade que son 50 euriños, así que canto tempo foi ao forno o polvo de Begoña Vázquez? 12 minutos. Clavaos, 12 minutos. Clavaos, ademais. Riguroso directo. Riguroso directo. 664-4834-19. Recordade canto tempo foi ao forno o polvo de Begoña. 12 minutos clavaos. Aí está. Chamade porque temos 50 euriños en xogo. Vale, ahora movedevos. Aí está. Xa está. Veña, cando queiras, Isabel, agora sí. Chegou o teu momento. Podes probar as dúas receitas. E, cando che pregunte, dicir quen gaña. Boa voltas co prato de Televisión de Galicia. Veña, imos á Coruña. María, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Sentada. Ese chiste sempre me fai gracia. É increíble, é que é increíble. Pois sí. Moi ben, pois, agardo que estés ben sentadiña e justo vendo o programa. Veña, por 50 euros. Canto tempo foi ao forno o polvo de Begoña? 12 minutos. Moi ben, un aplauso que leva os 50 eurillos, María, Moi ben. da Coruña. Boa tarde. María, mandamosche un bico enorme, vale? Gracias. Gracias por chamar. Hasta loguiño. Os cañotos. Chao, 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 chao. E agora está aquí Isabel de Outes probando. Ai, non temos nada, xa hai que marchar, así que... está. Isabel de Outes probou de Xulio Mato o seu polvo, as patacas, e tamén de Begoña o seu polvo asado. Imos alá. Isabel de Outes, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Don Xulio Mato! Ninguén apostaba. É iso, Aí está. Vamos a ter que dar un aplauso á señora que votou por él. Bueno, señoras, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co prato de Televisión de Galicia. Chao.